Martina, solo para Martina, foi a novela presentada onte no Casino de Chantada. O seu autor, Isauro González Pereira, combinou nela dúas das súas facetas, a de pintor e a de escritor. Trátase da primeira obra literaria deste veciño da Peroxa e comeza como unha homenaxe aos seus devanceiros. Meus antepasados, por vía paterna, eran desta zona que se marcharon hacia Ourense no ano 1840. Eran moi pobres, marcharon por ali. E era unha xente auténtica, como teñen que ser as persoas, non esta baratura que nos circunda hoxe. E eran as persoas auténticas, boa xente, fundamentalmente. Entón, eu quero facer un homenaje, ou unha homenaxe, empezando a historia en Chantada e empezando a Puriles. Despois, pronto abandono, porque a vida non pode quedar parada, ten que seguir discurrindo. E sigo por outros lados, onde tuven outras historias que conto de forma moi difuminada e un pouco fusionada con circunstancias de todo tipo. A novela rexistra moitas das vivencias inesquecibles de Isauro. Simplemente o título xa agocha unha grande historia. E aínda que non apareza na trama do libro, Martina existiu. Si, Martina existiu, e espero que siga existindo. A historia de Martina é unha historia dun ligue que tuven eu, non é unha novia, nos anos, hai casi 40 anos, 30 e tantos anos. Eu tiña 17, teño bastantes máis, e ela tiña 14. E estuve con unha rapaza nunha festa, nunha verbena, e era da provincia de León, e non a puden ver máis. Non pude ver máis, porque entonces entre o meu pueblo, que é Corbelle, e León, había unha distancia como entre hoxe a Terra e Marte ou Plutón. E seguiran buscando. Incluso onte mobilicei unha serie de xente que pode ter referencias sobre esa persona, a ver se a encontraban. Ele era de Caboalles, na provincia de León, a un coriunda da Limia, na provincia de Ourense. Sigo buscando como un misterio que espero resolver. E quedou, vamos, tampouco é que se avise fose falar con ela, porque será unha persona casada, pero gustaríame vela. Eu son un romántico, e por eso persigo estas historias que a casi nadie lle interesan, pero a mí sí. Isauro non ten medo de amosar a súa sensibilidade, así como o seu particular xeito de percibir este mundo. De feito, considera que a singularidade da persoa está afogada nos tempos de hoxe, onde todo o mundo reproduce os mesmos patróns. A xente é masa, a xente está manipulada e vai para onde a leven. Hai un par de anos, hai 2 ou 3 anos, pois tiña interés nun problema de física, non me daban resolto o problema de física, non me daban resolto nadie, falaba con ingenieros, electrónicos, e dixen, pero mira, eso nesa época tal, porque xe todo o mundo vai de fenómeno, de prepotente, de sobrado, pero que ao tes interese en algo importante, na maioría das cousas nadie sabe nada, sabe as cousiñas por as puntas e tal. Entón, dixo un catedrático maior que estaba jubilado, foi o que me resolveu o tema, era un problema de electricidade, de electrós, de movimento de electrós e tal, que me diu por... Dixen eu, usted que é catedrático de física, isto non lle preguntou nunca a nadie, dixo, pois mira, eso primeiro que me preguntas, porque a xente anda cun paraguas por a vida e todo o que cae fora do paraguas non lle interesa. Entonces, a xente móvena, os medios de comunicación, a globalización a que estamos sometidos, e dinos que temos que ver isto e facemos isto, temos que ler isto, temos que ver esta película, temos que vestir desta maneira, falar desta maneira, e siguen esas tendencias. Entón, eu reivindico a singularidade. A singularidade é o que nos diferencia da masa. A busca da singularidade da persoa, a busca de Martina e a busca de continuar día a día sentindo diferentes emocións pode que en algún momento nos leve a segunda parte desta novela. Eu, Martina, quero que teña unha segunda parte cando encontre, incluso esta semana, eu estuve en Caboalles, que é onde ela era nativa, pero marchouse de ali. Caboalles é na provincia de León, cando era pequena, e gustaríame que tuvese unha segunda parte e, en certo modo, que a pudésemos compartir a Martina e eu non noutro plano que non fose estrictamente literario. Pero, bueno, que convivencias dela
desta época da ausencia, porque esta novela produce, como a casi todas, o dolor das ausencias, e tamén as ilusións. Entón, gustaríame que tuvese unha segunda parte.